A cerimonia da conmemoración dos 150 anos da abolición do couto mixto e o nomeamento dos novos xuíces honorarios comezou co tradicional cortexo, precedido polos gaiteiros da Ralla, que percorreu a rúa desde a entrada de Santiago de Rubiás ata a igrexa. Como todos os anos, fíxose a ofrenda floral polos veciños perante o monumento de don Modesto Delfín Brandón, derradeiro xuíz do couto mixto, descubríndose unha placa que dá constancia da desaparición do singular territorio pola Lei de Lindes de 1863 e súa posterior execución en 1868. Benvidos un ano máis a estas terras sarrallanas onde Galicia e Portugal se funden en fraternal aperta e onde homes e mulleres fixeron posible a convivencia entre dous países, a pesar das extremas dificultades que estas terras duras e bretemosas agochaban. Un territorio común que tivo o seu final hai casi 150 anos nun mes de xuño de 1868, cando o Tratado de Lindes entre Galicia e Portugal rematou con 7 séculos de existencia dun territorio singular na fronteira. Naqueles tempos dominados por monarquías absolutistas feudais, negadoras dos máis básicos dereitos dos cidadáns, nestas terras gozábanse certos privilexios que liberaban o pobo, en certa medida, das escravitudes da época. No couto mixto existía unha democracia por representación popular. Os representantes das casas acudían cada 3 anos a comicios para elixiren a súa autoridade, o xuíz do couto mixto, que era ao tempo gubernativa e xudicial. O Tratado de Lindes provocou un trastocamento territorial que supuso que Souteliño, Lamadarcos e Cambedo, ata entón aldeas galegas, pasasen a ser portuguesas. A cambio, o territorio do abolido couto mixto pasaba a integrarse totalmente en Galicia. Como ven sendo costume todos os anos, os homes de acordo trasladaron o histórico Arcón das Tres Chaves desde a San Cristía ata o centro do Previsterio. Xosé Manuel Cid Fernández leu a acta de nomeamento dos novos xuíces honorarios. Acórdase nomear xuíces honorarios ás freguesías de Cambedo, Lama de Arcos e Souteliño, representadas polos seus presidentes das xuntas de freguesía, por concorriren neles as condicións de parroquias galegas antes de 1868, ano que pasaron a ser portuguesas pola Lei de Lindes. Dase conta da próxima edición do libro do membro da Asociación Xosé Rodríguez Cruz, que recolle a tradición oral dos veciños e veciñas do couto mixto, deixando constancia nel da existencia de moitas lendas e sucesos acontecidos nas súas terras. Dase conta de que o Grupo de Teatro da Deputación de Ourense vai facer unha representación teatral o día 7 de xullo antes da celebración do acto de investidura dos xuíces honorarios no adro da Igrexa de Santiago. O presidente da Asociación de Amigos do Couto Mixto, Carlos Varela García, dirixiuse aos asistentes que enchían a igrexa. Un ano máis, lembramos o significado histórico do couto mixto como realidade xeográfica, xeopolítica singular que perviviu ata mediados do século XIX na fronteira galaico-portuguesa. Temos constancia de que na década de 1930 aínda existía unha percepción no territorio circundante de que os habitantes do antigo couto pertencían a unha comunidade particular, distinta das veciñas, posiblemente causada polo feito de existir no pasado unha estrutura política diferenciada. Desde a súa desaparición, viñase producindo un esquecemento progresivo da existencia deste territorio de fronteira, ata que a Asociación de Amigos do Couto Mixto se propuxo rescatalo deste contexto de esquecemento e desinformación. Desde o ano 1992, esta asociación veu traballando na divulgación das vicisitudes históricas, publicando monografías e estudos que contribuyan a un coñecemento polo miúdo do seu devalar histórico.
Fixéronse así iniciativas de recuperación social deste mundo galego transmontano e da súa memoria colectiva coa remuneración da Arca das Tres Chaves que anualmente escenificamos neste acto. O Couto Misto é un territorio de lenda que a falta de arquivos, documentos ou noticias históricas liga os seus orixes a unha princesa desterrada que tería sido salvada de morrer por habitantes do Couto cando daba luz e camiñada polas sendas nevaradas destas terras. Sería ela quen agradecida lle concedeu a independencia e os privilexios aos seus habitantes. Porén, sexa cal sexa, a súa orixe sempre perduraron na memoria colectiva un sentimento de singularidade que permitiu aos habitantes do Couto Misto elixir directamente os seus gobernantes, que tiñan poderes administrativos e xudiciais, tanto na esfera civil como na penal, ao mesmo tempo que legislaban sobre todos os temas de interés do pobo, independentemente das leis españolas e portuguesas. Luís García Mañá foi o encargado de facer a louva dos 3 novos xuíces honorarios, os presidentes das freguesías de Souteliño, Cambedo e Lama de Arcos. Os días 27 e 28 de xuño de 1868 executouse a entrega material de Souteliño, Cambedo e Lama de Arcos por parte do representante español Rafael Teijeiro ao representante portugués Bernardo Antonio Díaz Pereiro Magro. Os veciños non tiveran nin voz nin voto. A súa vontade non contaba, como así ocorreu no Couto Misto. Despois, logo, silencio e esquecemento. Así se extinguiu a utopía de vivir a cabalo dunha fronteira que só existía por intereses políticos, nunca por intereses da xente. Logo escribíronse capítulos e máis capítulos, algúns moi tristes como os de Cambedo. Só os paxaros e os outros animais seguiron a ignorar a fronteira dos homes e dos reinos. Hoxe, a Unión Europea e o Acordo de Schengen aproxímanos máis, pero é aquí, no Couto Misto, onde somos quen de entender que ser transmontano ou galego é ser parte dun tronco común e fillos da mesma terra nai, a Galaecia romana. In memoriam, e pola lembranza do que foi e non puido ser, hoxe nomeamos a Souteliño, Cambedo e Lama de Arcos, xuíces honorarios do Couto Misto. As honras e acreditacións foron entregadas aos novos xuíces polas autoridades presentes. O presidente da freguesía de Souteliño entregoulle ao alcalde de Calvos de Randín, Aquilino Valencia. O presidente da freguesía de Lama de Arcos, José Antonio Feijóo, o alcalde de Baltar. O presidente da freguesía de Cambedo, Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística. Miren, aquí falouse hoxe de límites, falouse de lindes, falouse de separar, en definitiva, o trato humano de dous povos que somos un, en realidade. Uxía, coa súa música, deixounos ben claro como na arte e na letra das nosas cancións seguimos tendo unha cultura única, como a nosa lingua nos une para sempre, nos une no Couto Misto, nos une nas relacións con Portugal, con todo o mundo da lusofonía. E por iso, dentro do goberno galego, queremos impulsar e deixar claro cada vez máis, de que é preciso retirar eses lindes, porque cando dous povos son maduros e son o mesmo povo, non lle queda máis remedio que ser un povo unido. Por iso que hoxe, que gozamos dunha sociedade que non é todo a xusta que debera, porque, como xa se dixo aquí, vemos todos os días nos informativos como hai situacións que parece mentira que estean pasando nestes tempos. Temos a fortuna que neste enclave senlleiro, que entre Galiza e Portugal, pois o hermanamento cada vez é maior. E por iso que toda a acción que teñamos, todo o que poidamos poñer en valor por medio do teatro, da música, do noso encontro, un ano máis aquí, pois será recoñecido non só polos que un día habitaron estas terras e que se chamaron os povos promiscuos, ou que se chamaron os mistos, senón por todos os habitantes de hoxe e do que nun futuro nos levará a recuperar esta zona para convertila nun atractivo máis turístico, comercial e con todo iso con un movimento económico e cultural que a revitalice e que poña en valor o que en realidade é un dos lugares máis emblemáticos da Galiza e de Portugal.
A historia do Couto Misto cada ano está máis viva. Cada ano as nosas parroquias e estas aldeas vense con máis vitalidade. E niso temos que estar as administracións públicas todas unidas, debéndolle sempre o impulso e o alento definitivo a esta asociación ou a autores como José Rodríguez Cruz, que este ano nos presenta a súa gran novidade, este libro das aspectos folclóricos do Couto Misto. Non deixedes nunca de acudir a este enclave histórico, porque cada vez que nos xuntamos aquí estamos levantando un linde, estamos facendo que ese tratado de Lisboa cada vez teña menos liñas, teña menos separacións, e que lle poidamos deixar en definitiva un pobo, aos nosos fillos e aos nosos netos máis unidos para dicirlles que o Tratado de Lisboa non foi máis que unha paréntese histórica, que detrás del viñeron persoas, viñeron corazóns co emblema do Couto Misto, xuíces honorarios, homes de acordo, medios de comunicación, responsables públicos, que levantaron esas raias, que levantaron esas liñas para seguir demostrando que ao final de todo non hai máis que persoas, seres humanos e corazóns que laten e cantan a un tempo. O acto estivo amenizado polas cantantes Uxía e María do Ceo, que puxeron o colofón coa interpretación a dúo do himno do Couto Misto. Patria do son e das sombras, a partida matriarca de solibeiras bombas, fronteiras de pedra e auga, por centro unha arca velha, por ceo e trono corisco, o povo é quen máis ordena, dentro de ti Couto Misto. Xa no Adro, o grupo de teatro Xeitura escenificou a historia do Couto Misto realizado grazas ao proxecto Interreg Xerés Xurés Dinámico da Deputación de Ourense. Este ano podo ter un pouquiño de tabaco. O ano pasado non sementei nada. Ai, non. Anduven de feiras, cogando. Certo. E a muller xa bastante ten con coidar os nenos. Sí, iso que di a muller, sí. Pois vai continuo que non sei eu. Si os portugueses non andan atrás das colleitas este ano, verdade, señor Dolfín?